O alcalde Manuel Ruiz e a presidenta da Fundación Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, Eloína Núñez, asinaban esta mañá no Concello o acordo entre ambas as dúas entidades. O Executivo ribeirense fará unha achega de 3.000 euros a Oncomet para a adquisición de diverso material necesario para poder continuar coas súas investigacións. O rexedor local destacou precisamente o labor que desempeña esta entidade. E sobre todo, pois aportar ese pequeno gran de area que creo que é necesario. A iniciativa que tomaron co micromecenazgo, pois creo que era novedosa, cando menos en Galicia, e bueno, creo que dou a conocer a problemática, pero dou a conocer tamén a cantidad de persoas que están traballando na investigación para intentar mitigar o que é ese gran problema que hoxe en día é o cancro, non? Pola súa banda, dende a Fundación, a súa presidenta Eloína Núñez agradeceu a aportación realizada polo Concello de Ribeira, que lle permitirá á entidade poder seguir desenvolvendo o seu traballo de investigación. Y destacar sin duda pues que el área de Santiago Barbanza es un área que tiene un instituto de investigación sanitaria de los mejores de España, de los que el año pasado fomos el segundo en captar más fondos para hacer investigación, en el que trabajan 1.300 investigadores y que <clears throat> no solo la asistencia que damos, que es un poco la que pueden ver nuestros pacientes, si esa asistencia está unida a lo que es la investigación y también la docencia con una facultad de medicina que tenemos en este área y que es la única de Galicia, lo que nos hace es dar una asistencia de excelencia. No acto de sinatura do acordo tamén tomaron parte o director do Oncomet, Rafael López, a responsable da unidade de biopsia líquida do grupo, Laura Munielo, e o xerente do Hospital da Barbanza, Salvador Mariño.